A sorpresa foi o PP e Mariano Rajoy, que non estaba prevista. Tres cuestións me parece que non son de interese hoxe, o día despois das eleccións en Galicia. Unha, a formación de goberno, que pode seguir estando bloqueada. Dúas, a repercusión que os resultados poden ter na campaña e nas eleccións autonómicas en Galicia no próximo outono. E tres, a fiabilidade ou non das sondaxes, das enquisas. Empecemos pola última. As enquisas, se son técnicamente boas, teñen que detectar que a persoa encuestada engaña ou non engaña. Aquí parece que fallaron, se ademais había un 30% de electorado que non tiña a posición definida, adiantar resultados era demasiado arriscado e o risco traduciuse nun fracaso total para as empresas demoscópicas. Formar goberno. Tócalle a Rajoy, iso está claro. E tócalle ao PSOE resolver o problema interno que ten entre os que son partidarios de facilitarlle ao PP a formación dese goberno e os que son partidarios de dificultalo. Pero evidentemente ao PSOE tocalle o papel de ser oposición. Podemos desinflouse ou non se desinflou. O matrimonio con Esquerda Unida non se traduciu no resultado previsible. E en Galicia quedan dúas cuestións. As mareas, que perden os seus propios territorios onde gobernan, na Coruña, Santiago e Ferrol, perden apoio en votos. E o bloque, que sigue caendo e desaparece prácticamente. O PP gana votos en todas as provincias. Vigo é un bo exemplo, Lugo é outro bo exemplo, e desde logo que Feijóo ponse en marcha de cara a outubro ou novembro, cando sexan as eleccións en Galicia, de forma moito máis segura e moito máis firme.